A aldea, a carón do mar, era pouca, sete casas, algunhas con hórreo, todo con parras. A casa máis nova tiña ben a gusto os seus 200 anos. As portas e as ventanas estaban pintadas de azul rabioso, de vermello ou de vermello e de verde, a gusto de cada quen. As casas eran cantaría, pero o muro estaba celeado. A igrexa, pequena como ela soa, algo románica ela, non tiña cura fixo. Se era festivo e non ía mal tempo, o cura dicía misa, bendecía todo o que habese que bendecir e marchaba por onde viñeira. Non lle importaba ser vello, ter tantos anos, non poder subir ao monte nin andar ás béveras, paseando e cismar por veces tristeiro, que ir memoria dentro levaba a falar cos que xa non estaban, a caer na conta de que ela marchara. Ela volvía para casa coa cuxa amarela, tornando de que animal comese na beira das corredoiras esa erva que non é de ninguén. O rapaciño, daquela aínda rapaz, subía da praia de axudar ao seu pai na faena. Subía cargando un remo e dous polvos grandes, mal mazados, aínda vivos, que se lle enguedellaban nos brazos do remo. Víranse todos os días, coñecíanse de toda a vida, desde que eran dos rapaciños que andaban a gatiñas. Pero aquela foi a primeira vez e descubríronse. A noite daquel día, o rapaciño de volta para a casa mirouse no espello e viu que aínda non tiña bigote. Entráronlle as presas. Foise á cociña, colleu na artesa un anaco de touciño reseso e fregou na cara co touciño e debaixo do nariz, que de súpeto entráronlle apuras por ter algo que afeitar, por parecer home. Malia os anos, andaba ben da cabeza e vía sen axuda de lentes trenquelaba. Ao subir a costa, que non era moita, apurábaselle o alento. Despois do mediodía, o rapaciño debaixo do paraugas ou co paraugas no lombo, perdurado co colo da zamarra. O seu paraugas dependía, subía ata cemiterio para falar con ela. O rapaciño, cando aínda era rapaz, cando xa estaba namorado, cando aínda non tiña pelo na barba, xa saía co seu pai a gañar o pan. Saían os dous naquela buceta que logo foi a súa herdanza, que foi todo o que tivo para dar de comer á súa familia. Unha buceta pintada de azul, aparellada cunha vela parda, boa para sair ás luras ou ao que lle cadre, para traer a casa dous caldeiros de peixe ou nada. O rapaciño co neto vírase neno. Saían os dous a darlle ao zoco, a andar praia ou subir monte. Na buceta, a pescar. Cando saían na buceta pescaban, o neto tamén era feliz. O rapaciño aprendeu o neto a cebar anzois, a armar poteiros coas cores que prefiren as luras, a volver os polvos do revés, a ler nas nubes se podían deixar o paraugas detrás da porta, a non fiarse dos cans que non moven o rabo, a facer asubios cos xuncos, a arremedar o merlo e o verdeloro, a nadar a braza, a cazar ras cun farol, a mirar onde pos os pés e saber que non é de fiar, e máis cousas que non aprendía o mestre. A escola da que chaman unitaria estaba no que fora un secadoiro de peixe. Alí estudaban sete rapaces, cinco nenos e dúas cativas. Ían a días que se hoxe faltaba un porque lle facía falta a súa nai, mañana outro ou todos por unha razón calquera de máis peso que perder o tempo e facer borranchos. O mestre tamén viúvo, tamén cargado de anos, ao acabar na escola, ía para a taberna tomar unhas copas. O mestre, na taberna, atopaba o rapaciño e máis outros veciños. Canto se descoidaban os que querían ter coidado, el escapaba á buceta, a remar, a irse mar arriba a ver se pescaba cousa. E algo pescaba, que sempre soubo como facelo. Pescaba para os gatos. Non levaba o peixe para a casa, que se ían enfadar con el. Un día váisenos a auga, avó, pois móllome, e xa había desgusto para un bo anaco. O xenro e máis o neto do rapaciño, fartos de sustos, de desgustos, pedíronlles axuda a catro veciños. Entre os seis, en mareas vivas, a marea alta, vararon a buceta arriba, nas dunas, na area, aonde o mar non chegaba, nin coa lúa de agosto. O rapaciño, véndoos facer e sen cabrearse, pensou: cando deades a volta, esa e máis eu, volvemos ao mar e imos perderos de vista. O rapaciño quería a súa filla, queríalle ao neto, e para darlles gusto, deixou que lle mochasen a petaca. A hora da merenda, a filla quecíalle unha cunca de caldo. Se o día ía frío, tapábanlle as pernas cunha manta de cadros. Arrimaba a estufa, que era de gas, porque xa non se prendía lume dentro da casa. O rapaciño deixábase facer, baixaba a cabeza guiado, era a súa maneira de agradecer. O rapaciño. Unha mañá xa comenzado o inverno, o día de San non sei que, colleu unha machada, un puñado de castañas e algo de viño, baixou á praia, esnaquizou a buceta, amoreou os restos, pegoulles lume, asou as castañas nas brasas e quentou o viño. Ninguén o viu chorar.